Cun paseo en barco comeza a aventura literaria de Carlos Meixide no Vila García Cidade de Libro. O escritor presentou na illa de Cortegada a súa última obra, Camiño de Paixóns. Quise mesturar, por un lado, a experiencia do Camiño de Santiago, por outro lado, introducir a experiencia dunha secta xaponesa a partir dun personaxe xaponés aparentemente misterioso que ven a Galicia a facer o camiño, pero que evidentemente sabemos que está ocultando un segredo. Un segredo que conforme vai avanzando o percorrido vaise desvelando. Camiño de Paixóns foi premiada xa co premio de novela Camiño de Santiago. O autor enmarca a súa publicación dentro da novela de quiosco, unha novela que busca entreter mesturando suspense e erotismo. Ven sendo unha novela, digamos, de misterio e é unha novela pois, de misterio e un thriller erótico, podemos dicir así. É un thriller erótico que ten unha historia de misterio que se vai desvendando a medida que avanza a historia, que vai generando unha certa inquedanza, un desacougo e unha especie de suspense, pero ao mesmo tempo ten tamén a parte erótica que intenta pues, introducir un poquinho de temperatura na novela, non? O autor quixo salientar tamén o privilexio de poder facer a súa presentación nun marco tan singular como Cortegada. Realmente debo dicir que hoxe o vir aquí a Cortegada cumpro un soño de toda a vida. É curioso, non? Un espazo tan singular, tan fermoso como este, non? Que os que vivimos do outro lado, pois que non todos o coñezamos realmente como merece, non? A presentación de Carlos Meixide en Cortegada forma parte do programa da iniciativa Vila García Cidade de Libro impulsada polo Concello. No marco desta acción cultural, hoxe celebrouse tamén un encontro entre Ildefonso Falcones e Nacho Carretero.